recoñecen todos os tribunais o dereito que temos os traballadores e traballadoras a percibir a parte proporcional da paga extra do ano 2012 que nos foi roubada, porque xa isto é un roubo, indebidamente por parte da Administración. Instamos a Administración Pública, neste caso a Xunta de Galicia, a que faga efectivo xa o que son os abonos dos nosos salarios deixados de percibir, e dende logo facemos a demanda extensible e para que den instruccións para que todos os entes públicos, en todas as sociedades que dependen da Xunta de Galicia, as universidades e todas as administracións públicas do ámbito de Galicia procedan xa a facer esta devolución. Vamos a aproveitar tamén esta entrevista a facer a demanda e que a Conselleira de Facenda faga tamén fincapé e obligue ou demande tamén aos concellos, donde estamos a ter tamén multitude de sentenzas. Entre as 4 organizacións sindicais temos interpostas máis de 100 demandas tamén no ámbito da Administración local. Todas elas están sendo de igual, no mesmo sentido, de carácter favorable e obrigando a estas administracións a devolver a nosa parte da paga extra.